Elena! Que, Xosiño, como vai? María! Nenos, que tal? E a nena? Ai, Carmiña. Oi, Viriato, non entendo nada. Que fai Elena aquí? Amañar os teus problemas, os de petróleo e máis os de Portozás. Encantoume volver ver a xente de Porto Sás. Mira, por que non quedas aquí uns días? Colles un cuarto e quedas unha noite. Claro. Se vin co posto, prácticamente. Deixoche algo eu e mañá hai mercadillo. Non é por eso, Belindiña. O que pasa é que teño moito traballo. Pero tanto traballo terás que facer que non podes quedar unha noite na nosa casa aquí en Portosás, lo? A razón non che falta, porque foi chegar ao bar, a sorpresa, ir ao consello, firmar con Couto o documento, vir, sear e marchar, non sei, parece unha empresaria desas estresadas das películas. Pois ainda estresada traballas un lotazo. Quedou todo o mundo feliz aquí en Portosás. Prometo volver con máis calma outra vez, eh? Veña, rasiñas por todo. Pero volverás, ti. Claro, velliña, claro. Adeus. Adeus. Aburiño. Elena, Como que ben que te sempre. atopo. Tranquilo. Non podes marchar. Elo? Tes que quedar para un enterro. Elo quen morriu? Que dis, nena? Que quen morriu? Eu non sentín acampar? Non foi pola mañá. Foi aí un anaquiño. Non, don Vicente, acampar! Xa falei co da funeraria para que preparen o do enterro, porque supoño que o velorio ídelo facer na casa, non? Pero en que casa? En cal vai ser na vosa. Pero quen é o defunto? É que non leva posto o chintófono, non facemos nada. Don Vicente, foi o meu tío Tobías. Sí, nena, sí. Sinto moito. Ai, o único que che quedaba. Todos os teus parentes de Portozás desapareceron. Pero morriu outra vez Tobías, morriu outra vez Tobías. Sí, sí. Deus o descanse. Onte deixounos de novo Tobías de Leiro. Como xa saberán moitos, Tobías fixo 2 ensaios antes desta que parece a súa definitiva partida ao outro mundo. Algúns non esquecerán na vida o susto que levaron cando resucitou do primeiro episodio de catalepsia, esa enfermidade tan rara que fai que un parexa morto cando en realidade non o está. Din que esta vez un especialista examinouno para comprobar que non había actividade cerebral. O señor Tobías marcha definitivamente deste mundo aos 81 anos. O enterro é mañán ás 5 e o velorio na casa da familia en Regueiro Seco. Un vello raro, eso é o que era o señor Tobías. Mira que nos metía medo cando éramos cativos. Tiña un pau, gordo como un puño. É como che pillar roubando as masás de horta, pô. Soupaba en ti como se foras un polvo. Polo que contades non era moi sociable. Que ia ser? Un rosmón de moito cuidado. Eu acórdome cando éramos pequenos, acordaste, Suso? Que entrábamos na horta e púñase... E non hai de acordar. Eu non sei como carallo facía, pero a min pillábame sempre. Nin que tivera errada, era o condenado. Xa levaba moito tempo mal. A señora Milagros facía as cousas da casa e a compra. Dixo eu que iso aturaba. Era porque había algo entre eles. Loli. E a xente non lle colleu medo cando resucitou? Home, claro. Chamábamoslle o aparecido e tirábamos de pedras. Loli, a pedradas non se lle mellora o carácter a ninguén. E iso digo volo eu. Veña, hasta logo. Hasta logo.
Ten razón. Pobre home. Mira que lle demos guerra, Eu sinto moito, pero non lle podo ir ao velorio. É que hoxe vemos unha amiga... E dixo eu, habería algo entre eles, relacións... Loli, outra vez, mira que es pesada, eso será cousa deles. Sempre estás aí... Xa, muller, eu dixo porque se cadra fixo moito esforzo, é claro. Muller, deso non se morrerá, non? Ah... Oite, espero... Marilén, o aquelo... O especialista vai e dixo que morriu de vez, morriu como é debido, de todo... Sí, acabo yo de confirmar a Elena. Elena está... Está decaída, non? É que, claro, non falaron o que tiñan que falar, e agora xa non se pode falar nada, claro. Pero por que non se falaban? Polo de sempre, polo agro, lindiña, polo de sempre. Sí, cousas das familias. O pai de Elena e máis Tobías discutiron moito cando fora a partilla da herdanza. E resulta que discutían por un terreo que ao final lle tocou a Tobías. O que pasa é que o pai de Elena sempre lle dixera a súa nai, sempre lle dixera que lle ia tocar a ele. Mira, e o conto de que resucitou? Conto nada, Conto nada. Lindiña estaba eu ali, miña nai sustazo, estábamos ali no velorio, tipo na caixa, abriu os ollos e soltou pola boquiña. Este teito necesitaba outra man de pintura, e quedamos pampos. Eu levei un sustazo, pero... Non me extraña, por favor. Ademais, que xa en vida ele xa lle daba medo a xente. E vai, resucita, a xente quedou... Mira, menos mal que despertou antes de que o enterrasen. Ai, cala, Lindiña, che. Isto, unha repostiña da súa resurrección xa te salvou. O Señor que te protexeu delante. Este remuiño non se che dá domado nin a tiros. Tampouco fai falta que o deixes como un galán, que para enterrar esta vendabondo. Quero que teña bo aspecto cando esperte. Milagros, muller, que desta non esperta. Nunca se sabe. Sí que se sabe. Non lle fixo especialista un electro, acaso? Dixo que estaba morto de vez. Tú só teña na gloria. Sí, hola. Sí, son eu. Milagros. Sí, está aquí. Sí. Sí, de acordo, xa llo digo eu. Vale. Que di a xuíza que deberías estar presente na lectura do testamento. Eu? Claro, levas media vida coidando deste home, quen sabe se che deixa algo. É que me vai deixar. El sabe que eu non necesito nada. Veña, muller, total que che custa. Está ben, se Sabela quere que vaya, vou. Volvo axiña. Se ten fame, hai queixo e xamón nun prato na cociña, Pois algo de fame sí que teño, sí. Pois a verdade é que é a primeira vez que me toca un testamento deste tipo, pero ten validez legal. Ven cun documento que o confirma. A Tobías gustanlle moito estes aparellos modernos. Pitusiña, fai o favor, pona xa, vale? Que este tipo de cousas a mí desacójanme de todo. Oh, vai testamento máis raro, non? Non entendo nada. Nin eu. Este home é tan despistado que seguro que gravou o partido de fútbol por riba do testamento. Pois daquela quedamos en testamento. E ante a ausencia de últimas vontades escritas, a herdeira es ti, Elena, como única parente viva. Pois paréceme moi ben. Podo marchar xa? Cando queira, señora Milagros. Milagros, eu quería dar as gracias por ter cuidado do meu tío todos estes anos. Non hai por que, neniña. Claro que hai. E sinto vergoña de non me ter ocupado eu. Así que hoxe, diante da Suíza, quero dicir que unha parte de herdenza ten que ser súa. Iso sí que non. Deixa estar as cousas como están. A teu tío non lle gusta nada que lle gobernen no seu. Ves ou quedas? Pois, vou, sí. Gracias por todo, De nada. Gracias. Se precisades algo, xa sabedes onde estamos, Grasiñas outra vez. Vémonos no velorio. Se eu ben che entendo, nena. Un vai deixando as cousas dun día para outro e despois non se dan feito.
Pero non é iso só, Milagros. É que eu tiñalle moito respeto a tío. É que dese conta que era pequerrechiña cando estaba no velorio e de repente o morto levantouse e empezou a berrar. Claro, é que meteuse o medo no corpo, Muller, pero se é inofensivo. Un pouco berrón, iso sí. Pero mira, quitando todas estas cousas de andar morrendo, polo demais é un home moi bo de levar. E sendo así, logo, por que nunca daría feito as pasas con meu pai? Iso xa non o sei, sonche cousas de irmáns e... Xa, supoño. Xa, verá, iso non quere dicir nada, Ai, vaya polas ánimas, que me esquecía unha cousa, espera. Toma, isto é para ti. Pero se eu teño o teléfono móvil, Jasiñas. Xa, pero teu tío non ten o teu teléfono e quere que o teñas ti, por se tarda en espertar, poder chamarte. Milagros, mira, é que non me parece moi boa idea. Eu penso que é mellor que o teña vostede. Non, nena, non. El quere que o teñas ti. Ala, vou a casa a ver como segue teu tío. Xa. Oi, pois eu non sei que vos diga, pero a min danme arrepíos. E se por un casual despertar a vos pensades que se vai acordar do número para chamarme? Terá o memorizado. Sí, terá o memorizado. É que no nicho vai haber cobertura, logo? Elena, ese home está morto, está prácticamente morto. Non vai traballar, non vai utilizar un teléfono. Mira, neso ten razón Petróleo, O meu probetío ni sequera tiña o meu número de teléfono. Estás-te atormentando seguido, non é boa cousa, eso. Estou-me atormentando, pero Petróleo, non me queda ninguén vivo na familia, entendes? Pero logo nós non somos como da túa familia, Home, sí. Pero non é o mesmo, entendes? Índice, dígoche por ben, muller. Pois, sí, a mí gustaríame que por esta vez fose unha falsa alarma, que estivera vivo. Mira, se chega a soar ahora, ainda ia levar unha alegría. ¡Hostia! Ai, Deus santo, un milagre! Collo, Elena, collo, por favor, collo, rápido. Ai... Tobías? Ai, publicidade. Non, que din que se colle unha tarxeta, regalan outra, non sei que conto ten. Sí, a min chamanme 6 veces ao día co mesmo conto. Apaga o teléfono ese, apaga o teléfono ese, Que non pode, che. Petróleo, non ves que é o único que pode facer polo meu tío? Teño que ter acceso, por si acaso. Pois quítalle o timbre, pono no modo vibrador e así non che dá un susto. Eu que vou facer é dar unha voltiña a ver se me relaxo, Vémonos despois, nenos. Veña, vai a modiño. Díxenlle que fixemos a vista gorda moitas veces e que, claro, tampouco había que pasarse, porque traer Corín... Hola. Hola, Elena, que tal? Pois un pouco desconcertada, verdade? Xa. Alégrame moito de verte. Como estás, Carlos? Ben, máis ou menos. Ben, pois eu xa marcho. Claro, xa nos veremos, Vémonos. Hasta logo. Hola, Melgacho. Mira, que quería falar contigo. Que queresme dicir porque meu pai e meu tío non se falaban? Cousas entre irmáns, xa sabes. Non sei, non. Ti xa sabes que eu non teño irmáns. Pois mellor para ti, porque dan moitos sufrimentos. Home, meu pai desde logo que sí. E a Tobías pensas que non? Mira, el sufriu moito, non sabes canto cando morreu teu pai. Eles queríanse que rifasen, é natural. Que rifasen dous irmáns quere dicir precisamente que se querían. Milagros, volvo ás 10 para o Rosario. Teño que ir falar co enterrador para que prepare o nicho. Eu de vostede esperaba. O nicho xa se abría e pechou tantas veces que parece un forno. Milagros, desengánate, muller. Dígocho polo teu ben. Pero se eu estou ben, ou que pensa? Que os meus anos eu non estou afeita a ver marchar a xente para outro mundo?
Non está ben que te fagas ilusións. Eu non me fajo ilusións, só son prudente. Milagros, xa te portaches moi ben con el en vida. Tamén el me fixo moita compaña cando morriu o meu home. E, por certo, xa que Deus vos puxo un no camiño do outro, nunca pensastes na posibilidade... Pois non. Tobías é un bo home, pero non é o meu tipo. Xa. Milagros, tes que facerte a idea de que non vai espertar. Se está morto ou non, xa se verá. Ai, Petróleo, que me deches un susto de morte, eh? Que lle queres, che? Son unha meditación. Acordaste? Cando xogábamos a ver quen era capaz de entrar na casa, Eu quedábame asixando. Miña nai. Eu nunca me atrevín a entrar, eh? O medo é libre, Elena, o medo é libre. Agachábamos aquí, atrás desta árbore, mirando que non houbera ninguén nas fiestas, e se non había roupa tendida, e todo estaba tranquiliño, Íbamos indo, e mira que teño eu visto veces esa porta aberta de par en pas e non era capaz, che. No. Eso sí que non. Xa estades aquí. Pasade que estou facendo café. Non sabía que era igualiño que a meu pai. Que parecides un lotazo. Veña, a tomar o café. Moi ben. Collemos unhas tazas, queredes, Non, isto non é café. Isto é caldo limpo. Para cando esperte, vai sentar de maravilla. Seguro, Milagros? Vamos para a cociña que está ali o café. Moi ben. Imos agora. E unha vez de caldo, de resucitar, vai, pois... Preferiría unhas nécoras, non sabes? Oye, que teima ten con que está vivo, non si? Pero non ven que está morto de remate. Hai que ser formal. Ata pa morrer, Elena. Se te o dis. Mira, Laura, noutra situación non me importaba, pero con este señor tan afeccionado a resucitar, non a levo. Non vai a ser que se levante da caixa e a nena quede traumada, como quedou Elena. O médico xa dixo que era definitivo. Home, os médicos nunca saben nada definitivo. Muller. Mira, coida dela e dalle a merenda, ok? Sí, sí. Ahora, hasta logo. Amor, a soedade é malísimo. Fai non peor do que é. É verdade. É peor, se saberei eu, A min ame estar saindo cornos a rabo e Juan Codamo do mal como estou volvendo. Xa non durmo pola noite. Non van ben as cousas, No. No, para nada, tío. Para nada, eu xa non sei que sentido ten que Aurea estea lá en Santiago e eu Pero, aquí Miriam, pintando a mona. está agardando por nós os de Aluminios Armada para falar do presuposto. E ti aquí de Lareta. Vamos. Sinto, Mangui. Falamos noutro momento, Veña, veña. Vou. E non me dijas que non te decheste conta porque non fui nada bonito, Xa, Xa que? que non te enfades, muller, estas cousas pasan. Pasaránche a ti, pasaránche a ti. Non foi adrede. E logo?
Foi algo inconsciente, xa sabes. Non, non sei, non sei. Os recordos que o traizoan a un. Ai, os recordos, non sabía eu que tiveses tan presente, Elena. Que non é iso, muller, que xa sabes que eu te quero. Querer querse un can, A primeira que me descuido parece que che dá corte estar comigo. Pero que corte me vai dar, oh? Daquela porque me insultaches. Outra vez, xa cho dixen, foi unha reminiscencia absurda. Aquí a única absurda que hai son eu. Foi para que Elena non se sentira mal. Carallo! Pa que ela non se sentira mal, Eu que? Porque eu tamén me sinto mal. Pero que te va a sentir mal ti, oh? É lo que pasa, que non me podo sentir mal, o que? Sufro. Sufro como todo o mundo. Pero de que sufres? A ver, que che doi? O corazón. O corazón non doi. Pois a min sí. A teu tío non lle gusta nada o torrefato. Di que sabe Deus que cousas lle botan. Sucre. O que lle botan o aquel do torrefato é sucre, disco. Iso dixo eu. Rarezas de vello. Pero eu levollas ben. Agora, dalle polas cousas modernas, que si vídeo, que si móvil, cousas así. Pero eso está moi ben, Milagros. Eso significa que o tío ia cos tempos. Pero os anos non pasan en balde. E con todos eses aparellos, esquécese do máis básico. Oye, tamén é normal que a súa idade se lle pasasen cousas. Que se lle pasen cousas, sí. Pero que se volveu un despistado demanda truco. Nunca sabe o que ten que facer. Milagros, vivo eu con unha muller que me fala a min parecido de todo, Non vos parece raro que ainda non chegara ninguén? Pois como non veñan asiña, seguro que chegan tarde demais. Milagros, Tobías prácticamente non se vai levantar máis, Pero por que dis iso? Que empeño tendes todos en que non vai volver en sí? Seguro que se non fose tan despistado, xa tiña volto. Está o petróleo arriba, María. Non marchou, vai no velorio de Tobías. Xa verei logo ali. E logo ti non vas? Sí, vou ir, teño que ir, claro. Teño que ir. Vas a chalo? A mí, nada. Aquí últimamente non hai quen fale que a xente. Eso dilo ti. Eu se podo axudar en algo? Non, muller, que non é urxente, non é? Seguro? O que é que antes non había quen mo quitara do taller? Home, ahora hai que pedir número para falar con ela. Que non é, non... Eu que seixa, abur. Este anda algo rariño, non? Seguro que lle pasa algo. Loliña, e se imos ver a peli que poñen en Carballo? E perder o velorio do señor Tobías? Ti estás tolo. Muller, podemos ir mañán. Deso nada, imos agora, que é cando mellor está. Dijo eu que estará o mesmo mañá. Manolo, ti non entendes nada de velorios. Agora é cando a xente máis fala, por quitarlle tensión ao primeiro momento. Entendes? Non sabes, tía, de cousas que se escuitan nun velorio. Eu estou un pouco apurado agora mesmo para ir a un velorio, ela? Pero que apurado has estar? Non dixías que íamos ao cine? Muller, para ir ao cine un sempre fai tempo, é moito máis é contigo. Pois ao velorio tamén ves comigo, ala. Pero non é o mesmo. Un velorio é unha cousa triste, cun defunto de corpo presente. Xesús. Non me digas que che impresionan os mortos. Non me parecen nada interesantes. Ui, pois o señor Tobías é un morto moi interesante. Resucita. Desta non resucitará. Eso dicían a segunda vez que morriu, e xa ves. Ti tes de medo aos mortos. Medo non. Respeto. Ti és un caso. Pois coa profesión que tes xa deberías estar máis afeito aos defuntos, non? Deus me libre. Trae para aquí. Déixate de palmadas, colles a bolsa e imos aló. Digo eu que esta noite van pasar cousas. Que cousas? Cousas? Ti sabes algo que eu non sei, Iso non o dubides. E por fin o último. Menos mal. Nunca pensei que nun xulgado tan pequeno houbera que facer tantas horas extras. Listo. Xa podemos marchar para o velorio do señor Tobías. Eu non sei que chiste lle encontraste aos velorios. Tanta presa por marchar para o velorio.
Se fose outro velorio, nada. Pero coa cousa de que o señor Tobías lle gusta resucitar. Sí, pois eu creo que xa resucitou por última vez. Xa viches que lle fixeron as probas e nada, Sí, xa o sei, pero non hai milagres. Mira, nunha película que vin eu, había unha muller que morrera. E o home estaba moi triste porque quedaba só e queríalle moito. Sabela, espera por mí, muller. Hola, Carliños. Gracias por vir. Hola. E ti tamén, Rosa. Gracias. Un cafeíño. Torrefacto. Outro. Non, natural. Pois logo sí, moitas gracias. E ti, Rosa? Eu non, café non, pero se ten unha tiliña case que a tomo. Pois sentade. Axúdolle. Pois sí. Así colles mateteira, que eu non lle chego. Ven. Que tal estás, Elena? Pois ben. Home, un pouco triste, non? Pero é normal. Colle un dos manteis amarelos que están aí no aparador. Na porta da esquerda. Sí. Vos podedes creer que eu non tiña ningunha foto do meu tío? Senta, Elena, estás amargando os seguidos. Senta aí. O meu tío non me quería, pero é normal. Eu tampouco fixen nunca nada para que se encariñase comigo. Bonitiña, non escuitaches o que che dixo o Milagro? Que non vais saber mellor que ela, che? É unha boa muller, Petróleo. Para que queres que o di? Para consolarme. Elena, de velliño pareceme a min que non andas a perder o tempo en finxir, en mentiras encaralladas, Se cho di, será porque cho di e punto. Sí, home, sí. Esta foto que me dis? É unha foto cortada, non? Claro, recortoume a min. Eu teño unha copia desta foto na miña casa. Estás segura? Segurísima. Esta foto fixo-me a meu pai para mandarlle a él precisamente cando ainda non estaban pelexados. Xa te vai chegando, todavía. É todo por unha herdanza. Ás veces compensa ser pobre de todo, Sí, xa vai. Ai, Manolo, desesperas a calquera. Cal, muller. É como levar arrastras a un boi. Percibiches que ora é, non? Ti teste que parar e examinar todos os farolos de paseo. Me claro, porque teño que vixiar. Non ves que hai moito vandalismo juvenil. Aquí? Pero que vandalismo vai haber, ó? Veña, vamos para dentro. Ai, vou botar un cigarro que non queda ben que fume diante do defunto. Pero se ti non fumas, Manolo. Claro que fumo, que te queda a cara, tú sabes ti. Mira, estásme poñendo dos nervios, Xa non sei como entraches na Garda Civil con xíricas que has. Porque teño cabeza para a investigación por se te interesa. E ademais dánseme ben todos os deportes. Sí, home, sí. Non me digas máis. O parchís, as damas... Veña, imos para dentro. Boas noites a todos. Hola, Loli. Elena, Milagros, acompáñovos no sentimento. Gracias. Manolo, corazón, ven onde nós. Non fai falta, muller, que así tentes espacio de abondo. Xa temos espacio de abondo, home. Manolo, non lles dis nada. Elena, Milagros, hai que ir indo para xunto ao señor. Boas noites. Hola. Boas noites. Gracias. Sinto moi. Gracias. Como os seus. Gracias. Ánimo. Gracias.
Seguro que estás ben, Elena. Non queres nada. Estou ben, Carliños, gracias. Pareces parvo. Non se che pode levar a ningún sitio porque deixas quedar a unha... Senta. Toma. Loli, prende vas, que se toma o café logo non durmo. E por que crees que che o dou? Que? Como vai a noite? A noite vai indo. Tes destas, Claudio? Non, debe ser caseiras. Parece que por fin se amigaron de novo Carlos e Elena. E logo, estaban enfadados ou que? Non, muller, pero xa sabes, de óvulo me quedan brasas. Mira, Loli, eso é unha parvada, eh? Mira, agora son felices cada un pola súa conta. Eso parece, pero non se sabe. Os reencontros ás veces... Ai, Loliña, ti sempre pensas que as cousas son máis retorcidas do que son. Xa veremos. Pero eu digo vos que Rosa non ten boa cara. Dijo que lle doera a cabeza, non sei. Rosa, encontraste ben? Dixía eu que non tiñas moi boa cara. Non, estou cansa. De que? De que vai ser muller de traballar. Ah. Queres un café, Rosa? Sí, café, sí. Agora sí que o vou tomar. Santa María, Santa Nai de Deus. Pero como unha muller feita e dereita como a min lle podía ter medo a un vello como o tío Tobías? Eu sei que son unha cargas ou que... Vai querer descansar un pouquiño. Despois. Nai purísima, Xa Nai castísima, E este Tobías, incorrupta. cando se vai decidir a espertar? Mira ti, a señora Milagros e Tobías. As confianzas van indo máis, Nai do Creador. A ver se vai ter razón Pituxa entre o difunto e a señora Milagros había máis que palabras. Sabía de non creer que está morto, que será Virxe digna. Vaya conto. Unhas horas aquí chantada e ainda non que encontrou nada que pagar a pelo ir. Aquí non vai pasar nada entre estes dous. Espello da xusticia. Non somos nada. Só días en vivir popular. Pobre Tobías. Toda a vida só como un mago. Se non fora pola señora Milagros. Que pasaría con ese testamento? Eu a mellor tiño que ir pensando en facer un... Tele que falar con Viriato. Torre de marfil, casa de ouro. Mira que gravar un partido de fútbol por riba do testamento. Este home tiña que ser un caso. As cousas hai nas que facer ben. Ante notario. Por certo que un día destes vou ter que pasar eu. Se me pasa calquera cousa, a María non lle faltar nada. Raíña dos patriarcas. A situación presupostaria dun consello dependerá sempre. O carallo non acontece. Eu vou ter que aprender a multiplicar o carallo. Raíña das virxes. Raíña de todos os santos. E Carolina dormirá? Ai, seguro que non. É que sei que está a súa mamá é capaz de tolerar a Laura toda a noite. Cando vai rematar este bendito rosario. Raíña da paz. Año de Deus que quitas o pecado do mundo, escoítanos, Señor. Amén. Que sono teño. E que fame. E que xa non son horas. Papi, mira que vou marchar porque Laura ten que ir dormir. Entón quedo con Carmiña, ok? Moi ben, fala ya de min, a vestir gol de min e todo eso. Mañán teño que viaxar, non sei se chegarei a tempo enterro. Non te preocupes. Gracias por vir. Gracias. Ata mañán, Elena. Gracias. Ata mañán, Milagros. Ata mañán, Padre. Rosa. Daquela, seguro que estás ben, non necesitas nada. Estou ben, Carliños, estás me axudando moito. Graciñas.
Sei que hai licor café, pero non recordo onde. Ai, este Tobías sempre me cambia as cousas de sitio. Aquí está o licor café. A mí non sei se me sentará ben. Sou moi sensible ao alcohol. Veña, mulleriña, unha amiguiña non lle fai mal a ninguén. Ala. Carai, Pitusa, menos mal que non che facía ben. Tiña razón, senta ben. Parece que se agradece, Aquí vai pasar algo. Carlos e Elena, moi amiguiños na sala, Rosa que van correndo para a cociña. Seguro que está celosa a morrer. Pero que vamos disimular condenada. Desde aquí non hai maneira de seguir a xogar. Como está todo diante. Pobre, ten o escravizado de todo. Parece o canciño de Loli. Hai que foderse. Cando non quero falar, hai que me escoite. Seguro que se quixese estar tranquilo, habíame de vir todos a romper a cabeza. Este carallo dice que alcalde non ten tempo para ninguén, A este correo pasa algo, pero eu que sei, che, que é reservado como un raposo, non solta prenda, eu teño lotazo de cousas na cabeza, xa falará cataqueiro. Pero sí. ¡Buah! ¡Qué partida! Cómo me gustaría volver a verlo. Qué pena que no sea el momento. Celta-Valencia. Qué partidazo, Bo, vinos mellores. O Celta tiña que ser. Fata de correlorchos. Se fora o Depor Real Madrid, ese sí que é un partidazo. Fútbol en estado puro. Esta pensa que son un cobarde. É un cobarde. Un miserable que geñas. Está moi confundida, De cobarde nada. Son prudente. Terlle dos mortos, que son a cousa máis inofensiva do mundo. Pero iso non fala. Pero se son os demais os que me temen a mí. Ven que escapan os furtivos cando me ven aparecer. Vaya. O dos mortos. Non sei, este parece bastante tranquilo. Está vivo, está vivo! Ai, como podemos? Resucitou! Pero como que está vivo? O corazón, Milagros, vente, que ao mellor temos milagre, vente. Xa me parecía a min que tardaba moito. Ai, vaya por Deus. Ainda non vai desta. É que ten posto o vibrador porque non lle gusta a musiquiña. Dija? É unha desas promocións que se chamas non sei canto, se regala non sei que. Temo de aparello. Milagros, esta foto tiña el no peto. Pois olla vostede. Sí, tiña na mesa de noite. Pediume que o enterrasen con ela. É que a nena son eu. É a foto recortada e puxosela ao meu carón. Queríache, É como non te ia querer. Si ela filla do seu irmán, se o quería el, tiña que quererche a ti. Gracias, Milagros. Siéntate. Un dos mellores partidos da temporada, sí, señor. Tíbelo fútbol por unha peneira, Ese é un bo partido. Ese Celta tiña un equipazo. O segundo gol foi en fora de xogo.
O árbitro debe ter unha cuñada no Berbés. Fora de xogo nada. Vasme dicirte a mí o que é un fora de xogo. Home, pois sí que cho digo, que palgo son árbitro. Árbitro de voleibol ou das chapas. Un fora de xogo como unha catedral e punto. Señores, pareceme a min que este non é o lugar nin o momento para falar de fútbol, Non me parece un tema apropiado para un velorio. Pitosina, deixa xa o licor café, fai o favor. Nin que bebera tanto. Levas 6. 5. 6. 6, Pitusa. Haberá que arriar de aquí, non me municionar noutro sitio, Sí, petróleo. Nós mañán temos que madrugar. Veña. Imos. Un poquinho máis. Un pouquinho máis de qué? De licor café. Ímonos. Quedar un poquinho máis. Pero ti sabe a hora que é, Pitusa. Veña. Mira que só, señor Tobías lle dá por renacer agora outra vez. Como non marchemos agora, que non vai dar renacido mañá este. Veña arriba. Está ben. Cauja festas. Sí. Que foi? Mañá esmo de agradecer, xa verás. Collo bolso, veña. Onde está o meu bolso? Aquí, Pitusa, xa un cantrábache. Ata mañá. Ata mañá. Alá. Vemos hoy, mi madriña, espérate. Alá. Ata mañá a todos, Elena. Ata mañá, boas noites, a ver se podedes descansar un pouquiño, sí. Vos como estades? Estou escarallado xa. Mételle un grolo ao licor café, verás como espertas. Non me apetece. Estou no patio se queredes algo, vale? Sí. Espero. Mira que había tempo que non tiñamos así un anaquiño para falar de Moestín, que non? Un anaquiño, dis que non tiño anaquiño nin para falar con a miña muller, nin para xogar con a miña filla, vou falar contigo polo punto de xoguetes. Home, xa vai, pero mira, o que che quería Eu estou contar aquí é de unha- rajalo, tiña a sensación de que estou aquí de rajalo. Por que tiño esa sensación? Estou con Elena, que é a miña amiga, pero non, tiño a sensación de que estou de rajalo, que é un... Mira, o que se ve bastante afectada, Sí. Afectoulle tres pares de carallos, macho. É que eso, ainda que non conocía o tío, macho. Claro, que ese é o problema, Correlo, que querer amañalo todo, entendes? Querer amañalo todo. todo o mundo ten toda unha cosas que vida amañar. queres amañala non pode, xa o sei, home. Xa o sei. Ata eu teño cosas que amañar, O meu problema é o tempo. A mí non me chega o tempo. As 24 horas do día, eu organízame, non me chegan as 24 horas do día. É que non me chegan. Antes tiña tempo para estar cos amigos, para falar, para estar ben agora, non? É que, entendes? É que o que che Levántame quería pola dicir, mañán, o que che aténdeme a quería mí, dicir aténdeme é- a mí, levántame pola mañán, entendes? Almorzo, lavolle a cara a rapaciña, baixo ali ao bar, doulle un bico a lindiña e xa estou no consello. O consello é millor Home, correr, eu porque tamén ten- teño teimas, mira, o consello, entendes? este consello é como, entendes, é problemas. Entendo. Todo o mundo problemas, o barco, o peirao, a non sei Sí, que, son tal, é peces, que eu parece, non parece sí, unha vila, se parece che que estou en contar, Nova York, non? E despois é que chego a situación esta que poñen as revistas ou aquel este de estar estresado, eu estou estresado. Cando na miña vida eu estive estresado, sempre estivemos por aí. E despois chego a casa co aquel do estresado este que cunha tensión, é que nin botamos un xoguete, nin tiña máis eu, nin botamos un xoguete. Nada. Non, porque eu estou lavando os dentes e ela xa queda dormindo, porque claro, xa estamos tan apirolados. É que deso che quería falar eu tamén, E despois, entendes? menos mal que me quedas ti para poder contalo. É que para eso estamos, os problemas hai que escoitalos, falalos e todos nos gustan que non los escoiten, entendes? Por exemplo, o meu problema, o problema que teño eu é o que che falo. O que che quero falar é... deixa aí. Eu teño O que che falar quería con dicir é... Sabela da Parcela. Mañá, Agora logo. Pero... Digo, che, Cacho, home. agora logo, che. Pero... Sen estirar un pouquiño as pernas que xa me daban cámaras. Que é? Gracias por vir, Mango. Nada, muller, non é de que... Oye, non tes boa cara. Non, non teño, non, como vou ter boa cara. Non podo tela. Pasache algo malo, logo. Algo malo? Pior que o viño de cartón. Non será con Aurea. Non van ben as cousas. Non va, non, claro que non va. Pois tranquilo, home, que xa verás como se amaña todo. Isto non ten amaño. Isto non ten amaño. Antes, cando non estábamos xuntos, eu botaba de menos, agoniábame e tal.
Pero agora non, agora... Tranquilo, home, xa sabes que en todas as parellas hai os seus máis, os seus menos. Agora ti tens que poñer un poquinho da tua parte, ela pon da súa parte, e xa verás, arreglase todo. Este non se arregla. Non se arregla porque non me importa xa, non penso nela. Fago a miña vida sin pensar en ela, entendes? E despois está con todo do piso. Que pasa co piso? Estamos pagando hipoteca a medias. E se non está vivindo en Portosá, para que carallo quere ela unha casa en Portosá? Pois ese sí que non é problema, mira ti por onde. O problema é que eu non podo afrontarme que a hipoteca eu só. Bueno, pois véndelo o piso, ainda lle podedes sacar rentabilidade. Estou cheo para buscar compradores. Pois deixo nas mãos dun axente inmobiliario. Un axente? Ti eres un axente, non? Non és axente inmobiliario, ti? Queres que me ocupe eu, Manjui? Pois se non te importa, prefiro que fixera a gente así de confianza. Pois claro que sí, que o fajo eu. E se con eso che pode axudar un pouquiño, alegraríame, Hostia, axúdame, non sabes canto, tía. Bueno, pois veña, vaite cambiando esa cariña, ponte un pouquiño máis alegre, vai. Es demasiado, tía. Hola, señores. Labor. Veña, Cubrión. Hasta mañana. Ai, caramba. A Majo cambiou a cara. Que falaría con Elena? Aí que cara se está poñendo. A saber que cousas lle pasarán pola cabeciña. Isto é un aburrimento de sitio. Mellor vou para a cociña que é ali onde se cose todo. Anda parado. Que muller. Ui, que tarde é. Veña, vou buscar a Rosa. Veña, vai. Que marchar. Quede un cacho. Vale. Eu quedaba tamén, pero é que Rosa... Veña, vai. Debe estar moi cansa. E ademais mañá ten que madrugar tamén. Veña, calmaos, veña, ajuda. Oye, Rosa, se che parece... Espera un momentiño, Veña agora. Ui, parece que a cousa se anima. A ver se vai ser verdade que teño motivos para cabrearme. Que fago? Ontolle un número ou non? Pero ti que partido viches, home? Fui un foro de xogo como un mundo. 3 ou 4 metros por diante da defensa, Ti ves vicios, Ramón. Falou o lince, sejato, que é un sejato. Seguro que viches Senegal, Camerún. Esa merenda de negros, non? Tiras a caña e despois ves fusco. Sí. Molesto. Non, Carliños, ti nunca molestas. Estás ben? Pois sí, estou ben. Home, quitando que isto é un velorio, pero atópome ben. O que te vexo moi preocupado por min, Eu? Non, muller, non. Non, muller. Ainda se che vai enfadar Rosa. Non sei se non estará xa. Eu non o fago por mal, pero... É que... Non teño a conciencia limpa. Non sei, penso que... Non me portei moi ben contigo. Pero como dices eso, home? Como non vas ter a conciencia limpa? Fuche sempre sincero e boa comigo. Portácheste de maravilla, Carliños. Non estivemos no noso mellor momento. Ai, pois eu non me arrepinto de nada, Non, eu tampouco. Ben está o que ben acaba, non? Nos dous tivemos moita sorte. Ti atopáchelo teu home e eu teño a Rosa. Rosa é perfecta para ti. Sí, case sempre. Sabes, alegrame a vida ata cando rifa comigo. É como un peixiño. Non para quieta, sempre está disposta a todo. En fin, eu teño que marchar. Rosa cae co sono e... Claro, vai, home. Vai. En fin, alégrome de falar contigo. Eu contigo. E alégrome de verte feliz. Ata mañá, Carliños. Ata mañá, Elena. Ata mañá. Que, Rosa? Imos para casa? Se prefires quedar, quedamos, Non, eu prefiro marchar, que caio co sono. E ti que? Debes estar baladiña, non? Baladiña de todo. Pois, mira, se queres fagoche unha masaxe desas que che gustan a ti, E podo prepararche tamén unha infusión de té indio, que xa sabes que ten propiedades. Pero primeiro tomo isto e marchamos, que non podo co corpo, Carlos. Vinlle montar unha bronca. Deixoume soa toda a noite para falar con Elena. Que me corriba Loli aquí, que non perdía detalle. Hasta logo. Hasta logo. Como non lle montaría o Cristo se eu tiña a tiro fixo? Que me maten se entendo.
Ti sabes o que é un fora de xogo? Non vou saber. Eu vi miles de partidos. Xoguei en varios equipos. Xoguei centos e centos de partidos de fútbol. Non vou saber eu. Non vou saber. O que non sabes és ti. E ti, atorrante, non viches onde estaba Carpin. Carpin estaba fora de xogo. Dígoche que Carpin estaba máis atrás. Mira, sabe o que che dixo? Vai graduar a vista. Vai ti. Ademais, mira, non me toles. Sabes o que temos que facer? Ver o partido. Ti crees que... Se están dormindo, e os que non durmen están borrachos. Veña, mete a cinta e baixa a voz. Vale. ¡Por fin! Que volta me pegou o corazón. Este Tobías vaime matar a desgustos. Confundiuse co etiquetado das cintas. Tiña razón, Milagros. E que despistado. Pódelo poñer a ver o que nos quere dicir. Sí. Unha cousa en primeiro lugar. Quero que me poñades un móvil no peto por si se me ocurre resucitar outra vez. Milagros, quixente moito. Todo o mellor da nosa vida xuntos. Sempre cuidache de min. E agora quero que, mentres vivas, as miñas cousas cuiden de ti. E despois, que queden para a miña sobrinha. Elena, nunca puiden arranxar as cousas co teu pai. E quero que saibas que sempre o quixen moito. E a ti tamén. Quero que fajades unha cousa. Quero descansar xunto ao meu irmán. E xa que en vida estivemos sempre separados, agora podamos descansar xuntos e ter a eternidade para recuperar o tempo perdido. Que estás a facer? Pasa para a cociña, que refría a tortilla. Imos logo. Creo que aquí xa non teño nada que facer. Agora só nos queda cumplir a súa derradeira vontade. Milagros, mire que hai un problemiña. É que o meu pai quixo que botaran as súas cinzas ao mar ali do Obradoiro. É claro. Hoxe foi un día moi longo. Xa verei o que se me ocorre. Non podo nin pensar. Despois de todo, mañá será outro día.